Hoxe están de cerca, para mirarnos ben. Está esta plaza chea, Bueno, así estaba la plaza. Ahora solo falta unha cousa, que bailedes. Isto é máis difícil. Bueno, seguimos con carainas. E a continuación irían as arjaceiras do Buño, que xa están todas preparadas aquí diante tamén. Recordo vos algún grupo que estades por aí que se queredes anotarvos aquí diante, vale, no palco. E que o remate... Ai, boa lleira, onde se me foi? Vinde unha pa aquí. Ou un. Que o rematar se vos vai a dar un ticket destes, vandes ali detrás da cantina, matandes un porco e de iso sacandes os chourizos pa comer, vale? Sí, que por fin temos baño, así que usemos o baño. Os campos creo que xa teñen abono de sobra este ano, ca chuvia. Te coño el hombro, de acá. Sí. Sí. Ahora esto. No, ahora no, esto, ahí está. Real. Ahí está. Esto va la otra. Pero ahí está.
descansar. no, tranquilo. Este fortísimo aplauso que son unhas pequerrechas. E ademais, unha caiu e a outra acaba de picar unha vespa en pleno escenario. Xa está aí morta, quiso seguir tocando, é unha pequerrecha, Estas nenas están moi ben preparadas xa para o escenario, a que sí? Por suposto, mira, leva ya a cantina que lle poñan un pouco de hielos e tal. Vale, dovos os piques do chourizo, pero viño no, Bueno, que vaya unha mamá con ela, salía detrás da cantina, vale? Vamos a las Arjaceiras do Muño. Arriba. Aquí ven xente de Buxán no medio.